Luís Pena sempre traballa moito cada vez que nos visita no Quen Andai. Sigues traballando, Luís, porque nos chega unha consulta dende o público que xa non la plantexou antes, dunha amiga que está con Raquel Rosa. Claro, que tal, Monse, como vas? Estás gozando do programa? Sí. É o teu gran momento, agora está Pena atendéndote a ti. Imos falar aí das herdanzas, dos testamentos. Que aconteceu desta volta? Vamos a ver, si, por exemplo, un matrimonio que non ten fillos, morre un dos cónyuges, entonces non ten testamento, tampouco feito. Aí, nese caso, quen pasaría a herdar? Pois, en principio... O sea, os bienes das herdanzas do cónyuge que morre. Non os comuns, senón os comuns, as herdanzas que xa as tiña esa herdanzas persoa que que tiña morreu, esa por exemplo, persoa. da súa familia. Tanto os comuns na parte, unha vez que se produce a morte dunha persoa que forma parte dunha sociedade de gananciales, os bens comuns hai que transformalos en privativos, senón non se poden repartir. Entonces, tanto os comuns como os privativos van a levar o mesmo destino neste caso. Cal é o que nos marca a lei? A Lei de Dereito Civil de Galicia establece que, en este caso, herdeira vai a ser a parella, a muller, sempre e cando, cuidado, sempre e cando este casada. Xa sabía o que ia dicir isto, Luís. É indiferente que sexa polo civil, polo canónico ou polo criminal, pero hai que estar casados. Para convertirse en Casados en herdeiro, gananciales. non é necesario porque ti, o ser viúvo ou viúva, vas a herdar porque eres herdeiro. A falta de pais, perdón, a falta de esposa ou esposo, heredan os pais. E senón os irmáns. Hai unha orde establecida no Código Civil que o determina. Por tanto, temos que ser precavidos. Hai que facer testamento. O testamento en Galicia é maravilloso. Podemos deixar de herdeiro a Juan Fuentes, a Roberto Vilar ou a Luís Pena. Eu deixei a Juan, hai un... Que me deixaría a min. Unha débeda que teño aí. Claro Vale, que entón, a xente que non ten fillos non necesita, os matrimonios que non teñen fillos non teñen por que facer eso que se chama a recíproca, porque xa vai ser así. Eso é, non teñen que facer nada, pero o meu consello é que o fagan sempre, porque hai cousas que se poden decidir dun xeito ou doutro. E temos unha lei que é estupenda para o tema dos testamentos e que nos permite hasta facer un testamento mancomunado tendo fillos. Porque ti non tes... Quero que quede claro unha cousa. En Galicia pode ser herdeiro, como digo agora, calquera dos que estamos aquí sentados, pero incluso ainda que o matrimonio teña fillos. O fillo ten dereito a unha lexítima. A lexítima, pero non o resto da heranza. Exacto. A 3/4 partes de herencia podemos mandalo a quen queiramos. Pois neste caso creo que a dúbida quedou resolta, que sería para a parella no caso de estar casados. Moitísimas grazas, Raquel, moitísimas grazas a nosa amiga, e moitísimas grazas, Luís Pena, non pola presencia de hoxe, sino porque dixeche que nos ias deixar a túa herdanza a nos. Por suposto. Está aquí grabado, Por suposto. Todo grabado. Facemos unha pequena pausiña.